Benvidas e benvidos aos Ecotalks do Laboratorio de Innovación e Economía Social de Galicia, un espazo para escoitar, compartir e aprender de proxectos que están a transformar a economía desde o compromiso social, a sostibilidade e o territorio. Nestes encontros conectamos diferentes modelos e miradas para aprender do que xa está a funcionar en Galicia. Os Ecotalks nacen coa vontade de compartir coñecemento, inspirar e contribuir a unha transformación económica que poña a vida no centro. Hoxe imos falar de economía circular, pero sobre todo de persoas, de emprego con sentido e doutras formas de facer empresa. E así, sentamos a conversar con dous proxectos que teñen moito en común, aínda que traballan desde modelos distintos. Por unha banda está Compostela Inserta, unha empresa de inserción laboral con máis de 15 anos de trayectoria en Santiago de Compostela. A través de servizos como a recollida de aceite vegetal usado ou a limpeza, combina actividade económica, economía circular e acompañamento a persoas ou risco de exclusión social. Hoxe acompáñanos Miguel Fernández, que ademais de representante de Compostela Inserta é o presidente de AIGA, a Asociación de Empresas de Inserción de Galicia. Benvido. Boas, moi ben, moitas grazas por convidarme. Un placer terte aquí. E por outra banda, contamos con Trameve, un centro especial de emprego de iniciativa social promovido por Cogami, que desde o ano 2000 traballa no tratamento ecolóxico de vehículos fora de uso. Trameve é un referente polo seu compromiso ambiental e pola creación de emprego de calidade para persoas con discapacidade. Con nos está Luís Peñido, o seu xerente. Boas, Miguel. Hola. Xa me estou liando. Boas, Luís. Que tal? Moi boas. Moitas gracias por estar aquí. Moitas gracias a vos pola invitación. Son dous modelos distintos, pero moi conectados, que hoxe poñemos en diálogo para falar de economía circular, inclusión laboral e futuro da economía social en Galicia. E para empezar, o mellor sería poñer un pouco de contexto a ambos os dous proxectos. Luís, no vosso caso, eso, como dicíamos, Trameve leva máis de 2 décadas en marcha, pero se nos podes contar un pouco en que contexto nace Trameve e como se definiría este proxecto? Sí, pois nace a finais dos anos 90 a través dun proxecto Horizon, no que Cogami veu unha oportunidade xa que se iba a regular o tratamento de vehículos fora de uso, é dicir, como se iban a tratar, porque os vehículos fora de uso obviamente sempre os houbo, pero é certo que se facía desde o punto de vista medioambiental, se facía sin ningún tipo de regulación, non? Entonces, Cogami veu unha oportunidade, se desenrolou un proxecto de formación, un proxecto Horizon do que estamos a falar. Entonces, en xaneiro do ano 2000, puido nacer Trameve, tendo claro que había que facer as cousas de outra maneira, con os procesos moito máis coidadosos co medio ambiente, e tendo obviamente claro que non só había que facer economía circular, sino que había que apostar por xerar oportunidades para persoas con discapacidade que, sobre todo en aquel momento, tienen un gran descoñecemento da súa potencialidade na sociedade, non? Persoas que nos procesos selectivos viñan quedando fora e que, gracias a iso, pois nos puxemos en marcha esta iniciativa e moitas outras, como Coregal e como Dixardín, e que dan oportunidades para persoas con discapacidade. O que facemos é tratar vehículos en fin de vida, descontaminamos os vehículos, vendemos os recambios e prestamos un servicio á sociedade como calquera outra empresa, e a verdade que estamos moi orgullosos porque temos un equipo moi profesional, non? Entón é un percorrido de 25 anos e seguimos traballando aí, mellorando día a día, e sobre todo seguimos apostando pola economía social, non? E gustame moito o que dixeche de que nacechedes, o sea, empezou en xaneiro do ano 2000. Empezastedes co cambio de estilo, co cambio de milenio, en plena, co medo que había naquel momento o cambio, e nace un proxecto que... Efectivamente, 25 anos que pasan moi rápido, pero bueno, que... Pois o dito, que se empezou con moi poquinhos medios, que ao final se foi clarificando un pouco, marcando un pouco a planificación para cal sería a planta ideal para poder tratar os vehículos fora de uso, que capacidade real de produción poderíamos ter, e, bueno, a día de hoxe en Santiago pois somos a referencia, e creo que a nivel de Galicia incluso pois se fijan un poquinho nos de como facer as cousas, non? Para nós é prioritario non só descontaminar vehículos e moitos vehículos, sino facelo pois con un traballo que sea, ainda que sea de tratamento de residuos, que sexa moi digno, que se poida presumir de que temos xente que traballa con plena seguridade
seguridade e coidando o medio ambiente, intentando ser un poquinho mellores cada día, non? E seguindo con esa idea de coñecer a orixe dos proxectos, Miguel, Compostela Inserta nace con un enfoque un pouco diferente, pero con un obxectivo moi claro, a inserción laboral das persoas en situación de risco ou exclusión social. Cando naceu Compostela Inserta, que necesidades viñades a cubrir ao poñervos en marcha? A ver, nós tiñamos bastante experiencia como plataforma polo emprego, eu tamén veño de Cáritas, entonces nós tiñamos como moita experiencia no traballo con colectivos de difícil inserción en un ámbito habitual de acompañamiento, orientación laboral, formación para o emprego, etc. Que pasaba? Que ao final eso se quedaba un pouco fora de... non era suficiente, digamos, non? Porque o que ao final detectábamos, que era o mesmo que comentaba antes Luís, es que as persoas nosas coas que traballábamos nós quedaban fora do mercado laboral, non? Pois por diferentes circunstancias, por aspecto, por procedencia, por lo que fora, pero é un elemento que está aí, que sabemos que exclúe as persoas, non podemos negarlo, non? Entonces, bueno, xa se viña traballando así a nivel estatal con este tipo de iniciativas de lo que serían empresas de inserción. Nos realmente empezamos moi pronto, porque eu creo, xa non sei os anos que levamos, porque creo que levamos algo máis, porque nos primeiro empezamos a traballar con un sistema, porque non había fórmula xurídica, entonces o que facía a plataforma polo emprego, como fan agora entidades sociais, era darse de alta en un impuesto de actividades económicas e desenvolvimos un tempo como plataforma esta actividade económica, non? Que en realidade non era unha empresa de inserción, porque ni siquiera había un marco xurídico, porque a lei estatal creo que era de 2006, 2007, o sea, hubo aí un decreto galego primeiro e logo unha lei estatal, e entonces primeiro fomos así, logo ainda houve outra época que cambiamos nos chamamos Limprega, traballábamos en temas de limpeza 2 ou 3 anos, logo xusto por os cambios que hubo na lei tuvimos que cambiar, reescriturar, non? Porque a veces tens que reescriturar para poñer empresa de inserción laboral, para que figurara aí formalmente, para poder entrar nos rexistros da Xunta, non? Entonces, o obxectivo sempre era o mismo, non? Que me enrollo moito. O obxectivo sempre era que as persoas coas que nos traballábamos tuvieran un espacio ponte, porque as empresas de inserción laboral non son finalistas, es decir, nós temos un pouco o reto, un plazo entre 2 ou 3 anos, de conseguir que as persoas que pasan por unha empresa de inserción laboral se incorporen, digamos, á empresa ordinaria, non é un espacio permanente, non? E logo, nos o que realmente o que queríamos solucionar era eso, non? Porque a miña experiencia, non sei se adiantando un pouco xa o programa, pero a miña experiencia neste campo da exclusión social, que levo moitos anos, é que sempre o digo así, por se acaso non o podo dicir despois, que para min as empresas de inserción, supoño que igualmente os centros especiales de emprego, permiten realmente cambiar a vida das persoas. Quero dicir, non é unha actividade, pois, unha formación, unha orientación laboral, porque ao final estás mandando tamén as persoas a un mercado laboral moi precario e con poucas posibilidades, sino que aquí realmente cambia a vida das persoas, non? Persoas que, primeiro, teñen un posto de traballo seguro, en condicións dignas. Nós temos que cumplir a normativa do sector no que estemos, e a cumplimos o 100%, a raxatabla, non? Aí non se fai unha hora de máis, son todos horarios, os traballadores e traballadoras teñen moitos beneficios sociais, quero dicir, facemos eso, non? E en ese contexto, pois a experiencia que adquiren aí as persoas as sitúa en condiciones de acceder ao mercado laboral, es dicir, nos hai o que conseguimos é pasar de unha persoa que está en exclusión a unha persoa que é un traballador, que incluso, aunque logo teña unha
situación de desemprego por determinadas circunstancias vai ter a capacidade, a autonomía para volver a reincorporarse no mercado laboral. Non vai ser como antes, que igual levaba anos sin traballar, e incluso había algunos que eran os fillos dos que xa levaban anos sin traballar. Por suposto que completamente de acordo, se me permite, Rebeca, por un pouco por alusión aos centros especiais de emprego, non? Por suposto que palpas perfectamente como a moitas persoas lles cambia a vida. A todas lle millora, pero a unhas lles cambia moito máis e lles permite ter un desenrolo social nas súas relacións e demais que fai que vivan unha realidade completamente distinta. Se levantan pola mañá motivados, vive xa con outra positividade, con outras oportunidades. Para todo o mundo, estarse incorporado no mercado laboral che permite que che sea máis fácil saltar a outra empresa, mentre que evidentemente se estás parado tes menos relacións, tes menos oportunidades, eso para calquera, non? No caso dos centros especiais de emprego, nos intentamos que termine na empresa ordinaria, pero é certo que non o conseguimos en todos os casos e nos temos empregados e xente moi boa e moi profesional, pero que levan con nos bastantes anos traballando, non? E temos incluso no caso concreto de Trameve 4 casos de persoas que se incorporaron ao mercado ordinario e que pasados uns anos terminaron volvendo a traballar con nos, porque por X motivos as empresas pois cesaron a súa actividade ou por diversos motivos, e como a relación sempre era moi boa e nós tamén sabemos que eran profesionais que defendían perfectamente o traballo, pois nós tamén facemos ese efecto un pouco paraugas de saber que con nós sempre teñen un poquinho esa porta aberta, non? Entón, son realidades distintas, pero sí que terminan supoñendo un cambio enorme para a persoa, e xa incluso, non sei se no caso de Miguel, pero no meu caso, eu presumo de unha satisfacción personal de ver que lle podes dar unha oportunidade a alguén e que realmente ves que lle cambia a vida. Eso non se paga con un salario, e eso nos podemos, estamos orgullosos e podemos presumir de poder vivirlo e poder facelo, non? O que falamos é que vos realmente sodes dos modelos dentro da economía social diferentes, pero complementarios, e no fondo tedes unha cousa en común, que falabas a transformar unha vida, transformar, a darlle a oportunidade ás persoas de acceder ao mercado laboral, co que iso conleva para a autonomía da persona, a reafirmación persoal e o poder facer a vida que todo o mundo, en teoría, deberíamos poder facer. A mí me gustaría preguntarvos, porque eso, falábamos como emprego como unha ferramenta clave da inclusión en ambos os dous casos. Como ti comentabas, hai xente que está en Trameve durante o tempo, pasa ao mercado ordinario, pero regresa a Trameve, ou mellor polo que sexa, pero a idea é tal, volver a ir ao mercado ordinario, e no vosso caso é un período de tempo máis limitado que teña que pasar nas empresas de inserción co obxectivo de dar ese salto, non, ao mercado ordinario. A mí, desde as vosas experiencias de tantos anos acumulados en dous eidos tan paralelos, me gustaría que me digades que poderían aprender as empresas convencionais dos vosos modelos, tanto de Trameve como de Compostela Inserta. Pois mira, hai unha cousa que eu agora pensaba cando falaba Luís, que tamén é un dos valores, creo, da economía social, que non sei como se chamaría, digamos, a resiliencia, non? Es decir, non somos empresas, además, que aparte de cumplir esos requisitos e de conseguir competir no mercado empresarial, bastante ben, non? A veces non o conseguimos, porque, por exemplo, nos na parte de recollida de aceite vegetal hai moitos piratas, moita xente que vai con unha furgoneta, recolle e o fai dunha forma moi alonxada, digamos, das reglas naturales do traballo, con horarios extraños e cousas raras, e entonces é difícil competir. Pero, sin embargo, aí o que decidimos foi como ampliar, non? Digo, pois non vamos a facer solo aceite, porque ao final non só que nos interesa ter persoas en inserción traballando, dá igual o que fan para nós. Entonces, eso levounos un pouco a decir, oye, isto hai que aguantarlo. E nosotros temos esa capacidade que eu creo que é importante de aguantarlo, porque logo hai outro tipo de empresas que se xeneran con un valor simplemente económico, comercial, e, bueno, estás 2 anos e se logo te va mal, pois o deixas e deixas a xente aí, non? Entón, eu creo que esa resiliencia tamén é importante, digo, para transmitir a outras empresas, non? É dicir,
que a nos, claro, nos preocupa moito, porque tú sabes que non podes deixar colgada esa xente, entonces faz moito esforzo por manter a empresa. E, de feito, tanto as empresas de inserción, creo que tamén as empresas vinculadas aos centros especiais de emprego sin ánimo de lucro, pois levamos un tempo de resistencia, de antigüedade, non? Que realmente para moitas outras empresas é sorprendente, non? E logo, para transmitir a outras empresas, eu creo que o máis importante é, que decía moi ben antes Luís, que se poden facer ben as cousas, digamos, a nivel productivo, que se poden facer ben as cousas a nivel laboral, e que eso é o principal, non? Se faz eso ben, pois vas a ter traballadores contentos, que eu creo que normalmente é o que temos nas empresas de inserción, non? Sí, sobre todo, eu tamén destacaría, Miguel, seguro que estás de acordo comigo, que en estas etapas, digamos, de bonanza económica, si podemos decirlo, non? Pois estas persoas o mellor teñen algunha alternativa e algunha oportunidade, pero cando veñan o mellor mal dadas, porque sabemos que a economía pois é fluctuante, sube e baixa e tal, pois despois, por eso é tan importante que as nosas empresas, as nosas entidades sigan estando aí para poder seguir apostando, non? Porque hai moito talento sin aproveitar, pero é certo que a día de hoxe o mellor hai algunha oportunidade máis, pero cando as cousas non veñan tan ben, pois teremos que estar aí, non? Eu destacaría tamén unha cuestión que no caso, por exemplo, de Trameve, a función social, ademais, eu considero que é bidireccional ou en dous ámbitos, non? Por lo menos aquí en Santiago. Non só xeneramos oportunidades para persoas con discapacidades, sino que ademais para a población en xeral damos oportunidade de mercar un recambio a un prezo razonable, porque que se non existise Trameve, non habería que de unha forma ordenada vendese un recambio de ocasión pois con unha garantía, con unha factura, pois con un establecemento consolidado e por decirlo de algún xeito, facendo as cousas ben, non? Entón, o mellor habería por aí algún desguace, pode ser, pero bueno, todos sabemos que o funcionamento dun desguace de toda a vida, ou polo menos dos que había hai anos, pois é distinto, non? Entón, eu creo que nós apostamos, como ben dís Miguel, por facer as cousas ben e un pouco por trasladarlle a realidade, porque é unha realidade ás empresas que poden apostar perfectamente por persoas con discapacidades, que aí hai moitísimo talento por aproveitar e moita potencialidade. É certo que as persoas pois hai que preparalas, hai que formalas, e logo calquer traballador, como en calquer empresa, porque recordemos que ao final nós operamos como calquer empresa, a persoa ten que vir preparada e motivada, e logo ten que poder gañarse un salario digno, porque senón ao final ninguén vai a facer un esforzo se non se leva un salario digno. Entón, as empresas tamén teñen que entender que as persoas con discapacidade teñen que ter as mesmas oportunidades e dar as oportunidades como ten que ter todo o mundo, e despois, como eu suelo decir, tanto sea con discapacidade ou sin discapacidade, pois coas mesmas oportunidades haberá quen desarrolle unha carreira profesional máis longa ou máis exitosa e haberá quen desarrolle outra carreira profesional distinta. Pero hai que entendelo como tal, é dicir, as persoas con discapacidades teñen que ter as mesmas oportunidades e logo xa a vida poñerá cada un donde toque, pero non por ter unha discapacidade tens que ser un pouco o último nun proceso selectivo, eso non ten ningún tipo de sentido, non? Hai que centrarse non na discapacidade, sino na capacidade. É dicir, esta persoa para que ten capacidade, que é o que se lle dá ben, para que é talentosa. A veces nos procesos de formación, creo, isto é unha aportación propia, a veces se tende moito a facer unha formación en tarefa o mellor de carácter administrativo, e o mellor a persoa a tarefa de carácter administrativo é que non lle gusta, non lle vai, e está facendo un curso, e o mellor tiña que facer outro tipo de formación pois máis centrada na bricolaxe, ou en algo, un área comercial, en algo distinto, non? Entón eu creo que é importante preparar ben as persoas, non? Sí, porque por desgracia nos seus ámbitos, tanto no ámbito da discapacidade como da exclusión ou risco de exclusión social, ainda existen moitos prexuizos a hora de contratar ou de incluso formar as persoas que veñen deses ámbitos. Pero para esas persoas, a experiencia de pasar tanto por Trameve como por Compostela Inserta é, como ben dicíades, un cambio de vida, unha posibilidade. Nese sentido, poderíamos, baixando un poquinho máis a terra, e ao mellor contarnos algunha experiencia
de alguna das persoas que pasaron polos vosos centros? Sí, por exemplo, eu estou pensando en por lo menos 2 ou 3 persoas que pasaron por Compostela Inserta e que despois conseguiron, bueno, que acabaron traballando en Urbaser, que é a empresa de contrato de servicios do Concello de Santiago, non? Que, bueno, pues é un pouco obxectivo, quero decir, que se establezca en un tipo de empresa, mas en este caso, bueno, pues cos problemas que a veces ten Urbaser, pero bueno, que sabemos que é unha empresa consolidada e que, bueno, que mantén unas condicións laborales boas e que, en fin, que además ten unha posibilidad de traballo a longo prazo, non? Eso tamén ten que ver que é unha cuestión que creo que ainda non falamos, que é moi importante tanto para nós como para os centros especiais de emprego, os contactos coas administracións públicas, non? A vinculación coas administracións públicas, porque eso tamén permite ter este tipo de contactos, non? Entonces, tes contactos con empresas ou con servicios que prestan as administracións públicas e, bueno, ahora mismo tamén a normativa está impulsando, por exemplo, o tema, que é un tema que pelexamos moito na IGA e no Foro de Economía Social, que agora tamén estou aí, que é a reserva de contratos, a reserva de mercados por parte das administracións públicas. Es decir, que igual non afecta directamente a Travebe, pero hai outras empresas do grupo de Cegasal que, por exemplo, realizan traballos aquí nos xardíns da cidade, incluso Aspas, tamén ten un par de xardíns por aí, e iso é un cambio, porque te permite primeiro unha oportunidade de negocio, e logo para a empresa e para as persoas xenera unha serie de contactos que despois poden facilitar a entrada no mercado laboral. Pero, bueno, eu tamén teño algún caso, alguna persoa, e sobre todo mulleres, que derivou cara a outro tipo de empresas, non directamente vinculadas, digamos, o que facemos en Compostela Inserta, que isto tamén é moi lóxico, porque se ti capacitas a unha persoa no mercado laboral, pois moitas veces o podes capacitar en ámbitos diferentes, incluso a unha formación específica, non? E aí tamén temos experiencias de outro tipo, algunos que acabaron en talleres mecánicos, que tamén é... Porque nós tamén o que sí que pensamos así de principio, non? Que decía antes Luis, que tiñan que ser como actividades adecuadas para este tipo de persoas, non? Entonces, bueno, pues este tipo de vinculación, nos, por exemplo, empezamos a traballar bastante e o mantemos con minorías étnicas, non? Entonces, esa vinculación co automóvil, coa furgoneta, con traballos ao aire libre, que estaban como máis próximos a esas realidades das que partían as persoas, pero dignificados, organizados, regulamentados, etc. E por aí es por donde luego eles mismos van sacando traballos. Tamén o último caso, ahora mismo, va a haber unha persona que va a pasar a traballar en temas de reparto e demais, das que van a salir ahora mismo estos meses. Son historias de éxito, de consecución de objetivos finais de Compostela Inserta. E vos en Travebe? Pois moitos casos, pero por comentar, por exemplo, un ou dous, pois unha persoa que vivía na zona de Negreira, na zona rural, e a familia tiña unha discapacidade física e a familia pois o hiperprotexía e o tiña na casa e prácticamente a persoa casi non se relacionaba, senón só que non traballara, senón que tiña moi pouca relación social, non? De feito, para que vos facades un poquinho unha idea, nós precisábamos un conductor grúa para recoller os vehículos fora de uso, pois en talleres, e para trasladarlos á planta, non? Entón, simplemente necesitábamos un conductor, e incorporamos a esta persoa, e paradóxicamente esta persoa o único que coñecía de Santiago era onde estaban os hospitais, porque só viña aos hospitais. Non sabía onde estaba a cafetería, non sabía onde estaba un pabellón para ir a ver un deporte, non sabía onde estaba un cine, non sabía, non? Entón se incorporou con nos e evidentemente, pois para ir a buscar un vehículo había que decirlle hai que ir a buscar tal vehículo a tal calle. Había que explicar por hospitais,
Donde está o Hospital de Conxo? Cerca do Pues fala de súa idea. Bueno, pois esta persoa se incorporou con nós, por suposto que desenrolou moi ben o traballo, foi aprendendo, evidentemente foise nutrindo, desenrolouse ademais, colleu unha parella, se casou, a día de hoxe ten fillos e terminou traballando nunha empresa destas grandes de, non vamos a decir o nome, pero bueno, de a zona de Padrón, como conductor, repartindo aluminio, o sea, realmente desenrolou a súa vida, non? Tuvo unha oportunidade, por decir pero outros, por exemplo, pois que traballaban na construcción, pois tivo desgracia de sufrir un accidente, entonces pois logo xa non podía seguir traballando na construcción, que era o que el dominaba. Entonces se incorporou con nós, pois como axente comercial. Primeiro estuvo con nós na planta para coñecer, pois bueno, os vehículos, os despieces e demais, e desenrolou unha actividade comercial para Trameve e terminou traballando pois como vendedor nun concesionario. Outros terminaron como vendedores de recambios novos en tendas de recambios, despois de pasar por Trameve, porque ademais Trameve, como é multimarca, adquires un conocimiento moito máis amplo, porque se traballas nun concesionario ou baixo unha marca, só traballas con esos modelos, non, desa marca. Pero como en Trameve entra tanto un vehículo de hai 20 ou 30 anos como un vehículo que ten un ano ou dous ou tres e que sufriu un accidente ou unha avería seria, pois claro, adquires un coñecemento moito máis amplo, non? Nos estamos atendendo aproximadamente a 35.000 clientes ao ano. O sea, cada un destes clientes o que pide pois é un recambio concreto para solucionar o seu problema. Entón, agora está pedindo de un Mercedes, mañán pide de un Ford e outro día. Entón, claro, todo eso, se a persoa está motivada e se a persoa ten ganas de aprender, en Trameve ten unha oportunidade de facelo, non? Entón, eses coñecimentos que absorben, logo lle abren oportunidades laborais, non? Da mesma forma que en Compostela Inserta, un cambio total e absoluto, o sea, unha posibilidade, como me contaste, de facer vida. Efectivamente, sí, claro. Unha cosa que me gusta moito de ambos os seus proxectos, e tamén porque o leitmotiv deste episodio, é que os seus proxectos teñen como fío conductor a economía circular. Traballades baixo esa premisa de maneiras diferentes, pero, bueno, está aí de fondo percorrendo ambos os proxectos. Luís, en Trameve, traballades con eso, recolledes os coches fora de uso e lle dades pues, unha nova vida, os tratades medioambientalmente de forma responsable. Como sociedade somos realmente conscientes do rol que xogades en empresas como Trameve no cuidado do medio ambiente. Ademais, aquí quero facer un inciso porque tivo a sorte de poder visitar as vosas instalacións que son espectaculares en cuestións de orden, eficiencia e limpeza. Falabas destes espazos onde antes ibas a coller unha peza que estaban desguastadas, todos imaginamos. Trameve é a antítesis de eso. Sí, nos centramos moito na profesionalidade da xestión, non? Como ben comentaba tamén Miguel antes, porque trates con residuos non necesariamente tens que facelo de calquer maneira, non? E se o queres facer ben, podes facelo ben, pero iso implica facer un esforzo grande, vas a ter que ter unhas instalacións mellor ordenadas, vas a ter que facer un esforzo grande de ter os recambios clasificados, todo ben marcado. Iso implica invertir unhas horas e apostar porque se supón que nun porcentaxe alto desos recambios vas a ser capaz de colocalos no mercado, non? Entón, nós sempre tivemos claro que queríamos facer ben. Vos, se visitades o Trameve, sorprende porque hai un traballo e un know-how desenrolado dende hai moitos anos. Cando empezamos, fixemos moita proba e error, porque tampouco non tes unha formación profesional, unha referencia, unha universidade que poidas ir, pois vou a facer esta formación aquí, non? Entón, ao final, pois é utilizar o sentido común, ter claro que queres facer as cousas cada día un poquinho mellor, e nós, pois, bueno, nós o que fixemos foi no ano 2002, cando se regulou o sector e saleu a nova normativa que regulaba os centros de tratamento de vehículos fora de uso, cando naceron os CAT, porque ata ese momento se chamaban desguaces, que obligaban a descontaminar os vehículos, a que esos residuos que se retiran vayan a parar íntegramente a xestores autorizados para que os traten, e aí hai que invertir horas de traballo, e todo eso ten un coste. E sempre supemos tamén que logo a hora de vender os recambios había que facelo dunha forma distinta, non ir a desmontar o recambio o vehículo no momento que non lo piden, sino tratar de ter identificados que recambios teñen unha maior demanda e telos comprobados, listos, preparados, desmontados e listos para a venda, non? Entón, nos facemos fotos desos recambios, os temos subidos á web. Bueno, temos un traballo previo
E creo que si podemos presumir, pois, con humildade, de ser un pouco a referencia en Galicia, e de feito, pois, bueno, sabemos que desde a Xunta de Galicia, por exemplo, cando teñen que formar os seus inspectores, por exemplo, medioambientales, pois, para que vayan a ver centros de tratamento ou talleres, pois, veñen a ver por Trameve como se poden facer as cousas, non? Para que logo, cando nunha inspección lle digan isto non hai forma de solucionalo, isto necesariamente o residuo ten que caer no chan e non hai forma de recoller. Non, a ver, en Trameve faise de outra maneira, podes facer algo parecido. Entón, nós temos as portas abertas, para nós é moi importante ter unha visión a medio plazo e largo plazo. Nós tampouco non temos un obxectivo de agora mesmo a corto plazo buscar únicamente un resultado económico. Por suposto que é moi importante para soster a iniciativa, pero é máis importante aprender a facer un poquinho ben e garantizar que a medio plazo e largo plazo vas a seguir estando aí con ese chip de millora continua, non? De unha innovación permanente. Require invertir, require facer apostas, pero bueno, nos apostamos por aí e nos vai ben. Que nos queda? Pois exactamente o que comentabas, comunicalo e que se sepa, non? Que se sepa que se aposta por facer as cousas ben, por economía circular, e se aposta por incorporar no mercado laboral a persoas con discapacidade. A día de hoxe é moi fácil falar de obxectivos de desarrollo sostible, pero difícil era falar destos obxectivos, como lle quixéramos chamar, a finais dos anos 90, non? Que foi precisamente o que se fixo ben desde Cogami. Vamos a apostar por isto, e por iso hai iniciativas como Coregal ou como Trameve ou como Dixardín que apostamos pola economía circular e o vamos a seguir facendo, non? Cando veñan un pouquiño mal dadas, pois nós vamos a seguir estando aí, e cando veñan épocas mellores, vamos a querer seguir estando aí. Entón, pois, bueno, hai que seguir traballando. Entón, no caso de Trameve foi unha aposta de Cogami porque se veía venir o cambio do mercado e a necesidade real que iba a haber dese servicio. Pero no caso de Compostela Inserta, Miguel, a economía circular aparece nos vosos servizos, a tedes integrada, pero como chegachedes a definir esas líneas de negocio incorporando a economía circular? Vamos a ver, nos realmente, vou a ser sincero, non vou a ahora decir cousas que non foron, nos o que priorizamos foi actividades laborais que permitiran a persoas do colectivo co que traballábamos unha actividade digna e vinculada un pouco a ese mundo, como decía antes, co que xa tiñan contacto, non? Pensando en minorías étnicas ou persoas en situación de exclusión social. Entonces, en ese contexto, sí que nos apareceu un pouco o tema do aceite, porque realmente era un momento 2005-2006. Eu recordo que nos asinamos aquí, sendo alcalde Bugallo, antes no 2005-2006, un convenio para a recollida de aceite vegetal, que asinamos tamén coa Asociación de Hostelería para a recollida de aceite, non? Eu creo que naquel momento pois era como bastante innovador, aunque xa realmente era un momento en que o aceite xa estaba considerado un residuo que había que tratar e un residuo que correspondía ao ámbito dos concellos, o sea que os concellos eran responsables deso, non? Vale, entonces, bueno, foi un pouco esa oportunidade, non? Empezar con algo que non se facía, que se facía, vos decía antes, desgraciadamente todavía se sigue facendo aínda hoxe en condiciones, pois es un pouco alaborales, con personas que deciden facer esta actividade, así como vía de salida, pues porque teñen unha furgoneta e non sei que e tal. Entonces, bueno, nos empezamos a establecer eso e aí apareció a posibilidade de facer economía circular. Aparte, nos agora o tratamento de aceite, como non facemos nos directamente, temos aí unha alianza moi interesante que co grupo que seguro que coñecedes tamén, de Mulleres Colleiteiras da Coruña, coa cooperativa de Mulleres Colleiteiras, e entonces pues todavía mellor, porque realmente nos trasladamos, que traballamos con outro tipo de empresas antes, pues ese contacto con Mulleres Colleiteiras para cubrir, digamos, todo o proceso aí de reciclaxe. Bueno, non o cubren todo todavía, pero xa poden tratar o aceite e trasladarlo aos lugares onde logo eso se utiliza pues para biodiesel ou para outro tipo de produtos, que é do que se trata, digamos, cerrar a economía circular.
Entonces realmente foi como unha oportunidade e logo pues, un ámbito que laboralmente pues, era moi adecuado para as persoas coas que traballábamos. Logo tuvimos que ampliar porque realmente antes falábamos de non dar moi mala non falar dos aspectos negativos pero alguno hai que contar e bueno, pues digamos que chega un momento en que ves que é unha actividade que non é suficiente, non? Que non te dá e entonces pues empiezas a manexar outro tipo de actividades complementarias que podan axudar a conseguir manter a máis postos de traballo, non? E aí acabas de sacar a colación algo que xa mencionamos ao longo da conversa, que é a cuestión da viabilidade económica. Sí. Porque vos traballades en proxectos que combinan a economía circular, a responsabilidade social, Sí. e que son económicamente viables. E desde fora, ás veces, eso pode parecer imposible, pero é real. Sí, claro. Si non podes evidentemente subsistir no tempo, non? É fundamental, o enfoque sempre ten que ser, de feito, pois bueno, xa que estamos falando dun xeito cordial e que estamos relaxados, pois podemos decir que, por exemplo, no caso de Trameve, a idea inicial da que se partía non era que Trameve vendera recambios. O que se falaba era que coa experiencia de Coregal, que trataba papel e cartón, tratar metais férreos. Se falaba de reciclaxe, non se falaba de reutilización, non se falaba de que o 80% da nosa facturación é venda de recambio, de ocasión, non? Entonces, claro, houve que ir dándolle forma e, como comenta Miguel, hai que ir buscando complementos que venen marcados en gran medida por buscar un equilibrio financeiro. Claro. Si non é imposible. Isto concretamente é Qualicar, e Qualicar é unha iniciativa que nace a través de Trameve, tamén é de automoción, tamén é de Kogami, e vendemos furgonetas novas de kilómetro cero porque complementamos a actividade de Trameve. É diametralmente distinto, non ten nada que ver, non procede ningún solo recambio de Trameve, son furgonetas novas fabricadas polos fabricantes de furgonetas e vendidas, por así decirlo, como baixo unha marca blanca, non? É como un MediaMarkt que vende lavadoras de todas as marcas, pois Qualicar vende furgonetas de todas as marcas. Entonces, por que se fan estas cousas e estas apostas? Porque no tempo tens que ir diversificando e tens que ir apostando, nunhas veces acertas máis e outras veces acertas menos, pero como ben aportaba Miguel, a parte económica é fundamental e hai que buscar o equilibrio que é o que permite a medio plazo pois ter unha estabilidade, non? E como decimos aquí en Galicia, hai que guardar das risas para as choras, non? Hai tempos millores, hai tempos peores e bueno, hai que estar preparados e ter o paraguas listo porque en calquer momento cae un chaparrón, non? Sen dúbida. O que pasa é que nós, desde a economía social, sempre vemos, sempre se nos achegan desde o outro lado coa idea de que como podedes ser viables se só de estar éticamente responsables. Parece que entra en contradicción a veces facer as cousas ben, como falabas ti, con ser económicamente viables, pero evidentemente non. Claro, o que pasa é que eu creo, vamos, non, nos, por exemplo, eu creo que temos unha ventaxa, non? Eu creo que nos traballamos para con ese objetivo de sacar persoas adiante, non? E non necesitamos grandes beneficios. Eu creo que hoxe, igual tamén se pode decir isto, as empresas convencionais en estes momentos de bonanza están sacando moitos beneficios, quero decir, beneficios empresariales, legítimos, probablemente, pero que eu creo que nos non queremos esos beneficios empresariales, digamos, directos ou privados, non? Entonces, nós o que buscamos é realmente que a cousa nos dé, por decirlo así, tal, que a cousa nos dé para cubrir, que cando temos a oportunidade, por alguna oportunidade que podemos ampliar a alguna persona máis para contratar, facelo de forma segura, para que non comprometa o que xa tes, digamos, e esa é un pouco a fórmula, non? E a veces outro tipo de empresas, ou as empresas convencionales, pois como que se plantexan outros obxectivos, ven unha oportunidade de negocio que eso, que dura 2 anos e logo cambian a outra e non teñen en conta as persoas que están aí, non? Entonces, bueno, quero decir, tamén isto é unha ventaxa, en tempos, como decía antes Luis, de bonanza, digamos, como ahora, non?
que realmente pois hai moito traballo en moitos ámbitos e iso facilita moitas cousas, pero tamén nesta época dura que pasamos desde 2008, 2011, 2012, que casi non dábamos, pois fuimos capaces de manternos aí, non? E iso é unha cousa que eu creo que é o valor que ten un dos valores fundamentais da economía social. A resiliencia é fundamental, porque claro, ti non traballas con un obxectivo empresarial de ter moitos beneficios, ti traballas con un obxectivo de manter personas. Entonces, isto ten unha parte bonita cando dices, ahora podo contratar a 3 más ou a 2, tal, pero tamén ten a parte difícil cando andas xusto para manter os 4 ou 5 que tes, non? Claro. Entonces, ese é o traballo real, non? E ese é o valor real que ten a empresa, non? As empresas de inserción. No noso caso, tamén pensamos que é moi importante, por suposto que todo o que corroboro todo o que comenta Miguel, pero tamén se intenta ser un poquinho máis profesional en todo sempre, tens que intentar diferenciarte e que no mercado seas percibido, no sector que sea cada un o seu, seas percibido como que tes un valor diferencial para que realmente sepan e poden estar dispostos a pagar un poquinho máis e poder compensar ao mellor, pois, bueno, que te podes ter certas mermas, digamos, non? O importante é que se te consigues diferenciar, por exemplo, no noso caso, se vendes os recambios, pois, con unha factura, cos datos, cas túa nominativo, cas túa garantía, ca túa posibilidade de devolver ese recambio e presentas a factura e tes 3 meses para cambiálo ou para devolverlo e que che reintegren os cartos, que realmente seas máis profesional, que seas unha persoa ordinaria, ainda que te dediques ao desguace de automóviles, te vas a estar diferenciando con empresas do sector que o mellor pois che dan un vale ou a peza non che dan oportunidade de cambiála. Tens que intentar ir un poquinho, un pasiño por diante, non? Se te das ido un poquinho por diante e eres capaz de comunicar e diferenciarte, sempre se supón, por lo menos na teoría económica, de que o cliente debería estar disposto a pagar un poquinho máis. E iso, isto que estou dicindo aquí agora, é moi fácil de decir, pero é moi difícil de levar a cabo, non? Pero en esa línea creo que se se traballa é onde se pode marcar, pois, unha pequena diferencia, ter un poquinho máis de colchón económico, non? Nesa línea que falas de comunicar, de facer ver que facer esas cousas ben, que todo está ben feito, hai un elemento que nos últimos anos se fixo xa imprescindible, que é digitalizar. Vos, por exemplo, entre mí, creo que foi cuestión dun ano e medio, lanzachedes unha nova página web, sí, que, bueno, é un escaparate, no mundo digital, pero ademais eso, xestionades datos de clientes, as vendas, os produtos en línea, tedes datos sensibles das persoas, é unha cuestión de seguridade. Entón, como abordades a ciberseguridade nos tempos tecnolóxicos tan acelerados que estamos vivindo, que cada día hai unha cousa nova? Bueno, sabemos que é tremendamente difícil, non? Nos centros especiales de emprego, nos centros de inserción e para a sociedade en xeral, non? Nos, no noso caso, temos un departamento de sistemas de Kogami que leva toda a parte, digamos, informática e de sistemas de información. Evidentemente estamos moi atentos a calquer cuestión que haxa, pero unha vez que os técnicos fan o seu traballo, logo intervimos os usuarios, as persoas, non? Que utilizamos estes sistemas, non? Entón, non queda outra vía que a concienciación e de ser conscientes de que hai 20 anos non había certos riscos e a día de hoxe sí que os hai, non? Entón, no noso caso, como ademais, por exemplo, tramitamos as baixas dos vehículos, un pouco por informar en xeral a xente que supoño que moitos o saben, pero moitos outros non. Antes, hai anos, hai 25 anos ou máis, ti te dirixías á oficina de tráfico e solicitabas a baixa do teu vehículo, non? E despois o vehículo quedaba por aí, pois, bueno, como se fose unha bicicleta ou unha carretilla sin documentación, entonces, pois, bueno, xeraba contaminación ambiental, riscos de que alguén circulara con el sin seguro con un vehículo dado de baixa. Iso se regula cando entra en vigor no ano 2002 os centros de tratamento de vehículos fora de uso. Entonces, nós, en Trameve, somos os que certificamos que entra o vehículo, certificamos a destrucción e a baixa. E, evidentemente, temos que identificar o vehículo, temos que identificar a persoa, temos que identificar o propietario, os herdeiros legais, é dicir, temos que facer aí un bastanteo de documentación para ver que se sea legal e temos que custodiala, non? Ese sistema témolo controlado,
pero é certo que intervimos as persoas, entón temos que ter moito cuidado coa suplantación de identidade e demais. O único que queda é motivar as persoas no sentido de estar moi atentos e ante calquera dúbida pararse e consultarlle a un técnico. Isto que me chega, este mail, sin picar un enlace, sin tal, dicirle, isto é razonable ou non. A propia Guardia Civil ten un departamento que está continuamente traballando en isto para a sociedade en xeral e hasta eles mesmos son conscientes da abrumadora cantidade de peligros que hai agora mesmo. Entonces, pois nada, precaución, e hasta agora non tuvemos ningún problema, pero somos conscientes de que pode surxir, non? Entonces, pois nada, que non hai ninguna fórmula máxica, máis alá de ser conscientes dese peligro, comunicalo e ter a xente motivada para que actúen con moita precaución. Bueno, eso traducise en sentidiño ou a letra. Efectivamente, sí, sí. E unhas grandes dosis de sorte tamén, porque o vestes, claro, o que hasta agora está pasando, pois, bueno, sabes o que che pode pasar, non? Sabes que che poden chamar, sabes que che poden mandar un mail, pero como están continuamente inventando, incubando, claro, pues phishing, bueno, non sei técnicamente todas estas denominaciones que hai, como están inventando, pues claro, mañan chegará outra fórmula distinta que ninguén contaba con eso que podía pasar, non? Claro, non estabas preparado porque non che dou nin tempo a Efectivamente, entonces, pues bueno, estamos todos iguais, Miguel, no caso dunha empresa de inserción como a vosa, ademais da actividade económica, hai unha gran parte de coordinación interna e externa, evidentemente. As ferramentas digitais son importantes en o bo funcionamento? No tema da digitalización vamos un pouco atrás, porque ahora mismo, de feito, falando, por exemplo, en xeral, pero bueno, falando en concreto da recollida de aceite, a verdade que a normativa medioambiental a nivel da Xunta é moi estricta, que está ben, non? Con lo cual nos cada bidón de aceite que recollemos pois temos que poñerlo en unha trasladar esa información á propia Xunta, o sea que realmente é digamos un proceso moi detallado. Que pasa? Que nos ahora mismo xusto estamos nun proceso de intentar que as propias persoas traballadores en inserción vayan sendo capaces de manexar este tipo de instrumentos, ¿no? Que a digitalización tamén forme parte, digamos, do seu día a día, do seu traballo. Vamos avanzando con unha aplicación en el teléfono, con cuestiones deste tipo para que lo metan allí, para que logo nos chegue o ordenador, para que o teñamos centralizado. Estamos un pouco en ese tipo de traballo, con lo cual o tema do outro todavía non temos claro, non o temos como moi traballado, porque nos o que estamos intentando precisamente xenerar que tamén eso se sea unha ferramenta, porque hasta ahora era como un traballo administrativo que non facían as persoas en inserción, non? E agora xusto estamos nos 2 últimos anos, ahora mesmo xa temos alguna persona en inserción que o fai moi ben en ese traballo, non? E aunque traballan digamos, coa furgoneta por aí, ou unha limpeza, ou facendo un porte, un mantemento, o que sexa, tamén agora, por lo menos unha hora ao día, teñen que estar ali no ordenador facendo cousas, non? E vamos en esa línea todavía. E mirando entón ao conxunto da economía social galega, vos como representantes das empresas de inserción e vos dos centros especiais de emprego de iniciativa social, crees que as entidades están preparadas para afrontar o reto digital? Bueno, estamos en vías de preparación todos, ¿no? Estamos, evidentemente, o que falamos, sendo conscientes e tratando de implementar, pero é certo que cada vez todos manexamos máis datos. É unha realidade para todo, non? Antes, no caso de Trameve, pois a xente viña e mercaba ali o recambio. Agora, pois, o solicitan por WhatsApp. Queren dar un coche de baixa, por favor, mírame se a miña baixa do meu vehículo é tramitable. Claro, querenche pasar un DNI por WhatsApp. Eso xa implica unhos riscos, non? Entón, claro, todo vai evolucionando. Si estamos preparados, creo que cada vez somos máis conscientes, pero, bueno, o risco está aí. Non temos unha solución máxica, pero sí que temos que ir implementando, de alguma maneira, medidas de protección.
e ser conscientes do que temos na economía social, que é moi diversa, pois tamén hai actividades que son tremendamente diversas e hai unhas que teñen máis risco e hai outras que teñen menos, non? Pero bueno, todos, algo de risco todos temos. Sen dúbida. A nivel de ferramentas, a nivel de traballo, todo avanza, evidentemente, en novas ferramentas, novas formas de facer as cousas, e o contexto legal tamén está a evolucionar nos últimos anos, afectando a ambos os dous tipos de proxectos. Por exemplo, Luís, houve avances na Lei Integral de Economía Social no referente ao recoñecemento exclusivo dos centros especiais de emprego de iniciativa social, porque é importante diferenciar entre os centros especiais de emprego dos de iniciativa social dos que son con ánimo de lucro. Sí, efectivamente, porque no noso caso xa desde sempre se apostou porque os excedentes económicos que se xeran volvan a reinvertirse no colectivo. Vense xa apostando por outro centro especial de emprego, outro que o mellor non está nunha situación económica tan boa e se pode aportar, entonces ao final eso garantiza tamén pois que non só a parte económica marque o que viva un centro especial de emprego ou non, nun futuro, o que decíamos, si é privado, pois si fai negocio terá e se non, pois posiblemente non o teña en marcha, non? Si realmente eres de iniciativa social e tes a concienciación de que o que queres é apostar por xerar emprego e oportunidades para persoas con discapacidade, é moi bo que se reinvirtan os excedentes no propio colectivo. Entón, esta é unha noticia moi boa, moi positiva e realmente xa sempre tivo que ser así, non? Pero bueno, por fin agora se conseguiu que se puxese, digamos, en negro sobre blanco e que de constancia de que así é, non? E Miguel, a evolución, antes ao mencionaches un pouco, nunha das respostas, a evolución do marco legal aquí en Galicia das empresas de inserción foi largo, foi largo, verdade? Se nos podes orientar un poquito, contar como chegaches ao espazo no que estades agora, e tamén sobre o papel da AIGA, a entidade da que ti agora eres o presidente, no recoñecemento das empresas de inserción. Sí, bueno, as empresas de inserción tivemos un camiño longo, de feito, aínda potencialmente en Galicia teñen un nivel de crecimiento importante, creo, non? Porque todavía non hai como unha aposta clara das entidades sociais. É verdad que Cáritas sí que está apostando por eso, non? Coas empresas vinculadas á roupa, aquí a roupa que está en Santiago, unha similar que hai en Vigo, que tamén fai a recollida que depende de Cáritas de Vigo, es decir, e é unha entidade potente que está apostando por eso, pero quizá outras entidades máis potentes a nivel de social, pues todavía non están apostando por las empresas de inserción, ¿no? O marco regulativo que temos está pendiente tamén, porque hai unha lei que está aí, destas leis que están no Congreso dormindo o sono dos mortos, porque leva aí tempo unha lei de economía social pendente de aprobarse que vai a supoñer un cambio na normativa estatal das empresas de inserción, introducindo algunhas melloras que non xa temos traballado cos grupos políticos e que xa están, pero que ahora só fai falta que haxa unha maioría suficiente para aprobar ese tema, non? Entonces, realmente a normativa nosa é moi estricta, porque realmente obliga que un porcentaxe sempre de maior do 50% pertenza a unha entidade social, só unha entidade social pode ser. Hai un período tamén de, digamos, de carencia para que esas entidades sociais podan montar empresas de inserción, porque nos aquí sempre, bueno, temos un problema histórico, igual que creo que eles cos centros que non son de iniciativa social, non o que temos é un certo problema sempre co que podemos chamar o intrusismo, non? Que sería, pois, a veces entidades ou empresas incluso que poden acabar montando pois unha estrutura social para promover empresas de inserción, pero que en realidad buscan outro tipo de obxectivos, non? Entonces, estamos en esa fase de intentar pechar ben que as empresas de inserción sexan empresas promovidas
por entidades de economía, de entidades sociais recoñecidas, que teñan os seus estatutos, que figuren todo este tipo de cuestións. Ahora mesmo incluso a proposta, porque a nivel legal creo que non era necesaria, como un marxen aí de un 70-80% de reinversión de beneficios. Ahora vamos a intentar que quede no 100% para garantizar que se xa total, que non haxa ningún tipo de marxen, o sea, intentar garantir un pouco eso, porque tamén pensamos que é unha alternativa de futuro, non? E como é unha alternativa de futuro, hai que intentar conseguir tamén que se xa futuro para quen o necesita de verdade, non? E que non haxa outro tipo de cuestións aí polo medio. Nos agora tamén recibimos moitas invitacións a veces a participar en proxectos, porque saben que se van con unha empresa deste tipo, pois teñen máis posibilidades coa administración e demais, non? E eu creo que aí, bueno, temos un reto, eso. Non está mal a veces, porque se te xenera valor económico e xenera puestos de traballo, pode ser. De feito, nós tamén temos como reto, a veces, moitas veces, o tema de presentarnos non só diante das administracións, sino diante de outras empresas para poder ofrecer servicios a outras empresas. Pero, bueno, hai que ter cuidadiño con esas cousas, non? Porque tamén o tema social a veces agora é como que atractivo tamén, non? Eu iba a preguntarche despois polos retos de futuro de Compostela Inserta como peche, pero creo que se acabas de definir perfectamente, un marco legal estable para vos, e que se sabe o que facedes e como facedes, e a eliminación dese intrusismo a través dese marco legal establecido. Claro. Que esperemos que en algún momento ese limbo deixe de existir. Claro, o sea, que realmente a ver, va a ser difícil, porque todo é difícil, non? Todos sempre se buscan resquicios, pero creo que vamos a intentar traballarnos. De feito, pois traballamos tamén na EIA, pois denunciando a veces na Xunta tamén, mira, oye, esa empresa que se quiere registrar, o que hai detrás é un determinado capital, tal, non ten centro de traballo aquí en Galicia, bueno, unha serie de cuestións, porque aí tamén estás un pouco aberto. A veces veñen empresas que ni siquiera teñen centros de traballo en Galicia, realizar un traballo aquí, un determinado servicio nos concellos, nas administracións, e como hai que axustar ben para conseguir eso, porque logo nos pliegos tamén é difícil poñer que sexa unha empresa de aquí. Claro. Non, quero decir que aí hai un traballo que facer. Pois esa sería a aposta de futuro das empresas de inserción, e tamén desde aí que promover eso e intentar xenerar máis. Eu non sei ahora mesmo quantas pode haber en Galicia registradas, nos representamos a maioría e son 12 ou 13, igual hai 16, 17 registradas no registro autonómico. Ainda son poucas, non? Hai zonas do Estado español como Cataluña, Euskadi, que teñen decenas, casi centos de empresas de inserción, sí. En cambio, vos nos centros especiais de emprego e iniciativas sociais sodes máis numerosos. A mí chamamos moita atención ás veces cando vemos os mapas a distribución, porque a inmensa maioría deles están no eixo atlántico. En Lugo, en Ourense hai menos, entón vemos que a P9 ten como un pouco de atracción. E quería formularche a pregunta, que non te cheguei a formular, porque xa a explicou perfectamente, de cales serían os retos de futuro para Trameve. Para Trameve, bueno, Trameve ten moitos retos por diante. O primeiro e fundamental é que os vehículos, a veces que están aparecendo vehículos de novas tecnoloxías, que eléctricos e pois de gas, e isto implica que o seu tratamento en fin de vida pois que sexa distinto, non? E, por exemplo, por baixar un poquinho a área, e para que a xente o entenda, un vehículo normal pois ten unha batería que ten 12 voltios. Entón, 12 voltios, ainda que toques un borne ou outro borne, pois non pasa nada, eso para unha persona non lle fai daño. Pero os vehículos eléctricos ou híbridos falamos entre 200, 400, 800 voltios. Entón, eso xa implica que hai que estar moito máis atentos e ter uns protocolos de seguridade para que non poida haber un accidente por aí, non?
Todos sabemos, ademais, que os vehículos eléctricos, cando se incendian, que non se incendian moito, que se di que se incendian moito, non se incendian moito, pero cando se incendian son tremendamente complicados de apagar. Entón, se nos metemos en trameve un vehículo en fin de vida eléctrico, e se nos incendia, e se non somos capaces de apagalo, perdemos o vehículo eléctrico e ao mellor perdemos toda a instalación, non? Entón, o que temos que ter é equipar trameve con mantas para sofocar estes incendios, unha serie de equipamento. En resumidas contas, que temos un reto importante de formarnos, todo o equipo de traballo, xa o estamos facendo, pero queda moito por avanzar e tratar estes vehículos de novas tecnoloxías. E logo que, como xa falábamos, as tecnoloxías da información están continuamente avanzando, pois tamén nos temos que seguir formando en ser capaces de respostar dun xeito áxil e rápido e adaptarnos e ser capaces de traballar a un coste que o cliente este disposto, a un precio que o cliente este disposto a pagar, porque pois aí sabemos que hai moito recambio que procede de países asiáticos, cada vez todos estes canais de información funcionan mellor e, bueno, hai moitos retos por diante e sempre, sin perder a mirada de que temos que ter un equipo profesional e que temos que ter polo menos unha estructura básica con as competencias suficientes para poder garantizar a viabilidade sempre da iniciativa. Podemos fluctuar un poquinho con certas persoas e certos perfiles, pero a estructura ten que estar garantida porque é un traballo moi técnico e o coñecemento non se traslada de un xeito inmediato de unha persoa a outra, non? Temos que seguir avanzando, temos moitos retos por diante, pero sempre apostando pola mesma línea que levamos xa desde moitos anos. Pois a verdade é que, bueno, eu quero agradecervos que sacades un momento dos vosos proxectos que entendo que estades moi ocupados todos os días pois acheguedes a Ecotalk, porque chegamos ao final desta conversa na que falamos de economía circular, pero sobre todo de persoas e de cambiar vidas, que se está facendo emprego dunha maneira diferente desde aquí, desde Galicia, dentro do territorio. Proxectos como Trameve, como Compostela Inserta, amósanos que a economía social non é unha alternativa teórica, senón un modelo sólido, viable, con impacto real no territorio e na vida das persoas. De verdade, aproveito para agradecervos de novo que traixerades a colación esas experiencias de persoas reais, porque poder decir o que dices, esas historias, sí, poder sentarte nun espazo e contar que non só somos viables económicamente, que o somos, senón que tamén cambiamos vidas, é un privilexio. Sí, desde logo. Entón, grazas Luis Perillo, grazas Miguel Fernández por acompañarnos coa vosa experiencia, co voso tempo e a vosa mirada de cara ao futuro sobre a economía social galega, sobre os centros especiais de iniciativa social e as empresas de inserción. E grazas tamén a todas as persoas que nos escoitades e se queredes seguir coñecendo iniciativas que combinan economía, inclusión e sostibilidade, convidámosvos a seguir os Ecotalks do Liesga. Ata a próxima.